A ver, o lío que fixo non está non entense. Son monarquía tamén. Vai vestir a Andrómeda teolóxica que me montaxe a la lista. Que? Andrómeda, o Eneo, o Río, o Intranquilidade. Que é esta parte? Mira, non me fuchiques máis porque me des hasta onde eu sei. A ver, señor San Pedro, non sei que abuxe que a súa idade pode tirar algo de repente para a botequeira. Se usted así o queire, non direi mucho nin burro, por favor, non sei que poden mencionar. Paron a arriba un montón de teólogos que presentaron un minimilio en el vídeo de rescate das almas, porque Dios dijo ben claro que nada, damos hombres, no es un perro. Que resolveron. En aquel momento nada, el trinco estaba hecho relativo a su mente. En o ceo? Amén. Non sabes que están condenados. Oh, claro. En por iso, despois de pensar todos, nómbrate como gañador de 1000 datos e 1.000 millones de datos. A ver... Pero tamén en por iso. Iso que Esas almas tamén non entran nin de chufa e aleno. Eso non hai... Pois van a dar voltas para os infernos. Os do inferno? Sí, O sea, que van a ir a parar a un inferno periférico de Nueva Atención. exacto. Tía, Deus manda un millón de almas sin tráfico por eres as personas van a dar voltas ao inferno. Hasta el gobierno final. Queremos ver entre nós, señor San Pedro, esa unha parada. Xa, pero a culpa túa. Así que, Bueno, tranquilo que non me resta un desejo. claro, Pode me ver que un chino. que pensas facer con esa estupidez? E non sabes saber o que ten. Como sexo trasfalcado das túas, prepara. Porque mientras eu sexo o porteiro de arriba, non entras nin de chupa. E como é vitalicio posto, Entrarei. bueno, teño que marchar. Bueno, Ata máis ver, se non me queda, vaya como tengo. Seguramente que ande por aí a repartir esmola, cargo, roupa... Que agora deu seguir por visitar enfermos e outras motas. Entre sorpresas, amigos, agarrados con a mezquinez de una vida. ¿Vos crees que se pode atañar a lotería e tocar o mundo como que es non sei se comportamento, pero conmigo, últimamente, está feito un tren. Claro, guarache, que vos cartos de levas saudade. Es eso, canto máis salida, máis desagradecido. Sí, moi nada. Coño, maraca, oíste, colega, falou a Virolla, exeña dama da vida en ilustre verso. Eu, a que anda desde pequena a pedir por as portas, que son pobres. Que dis, cadera completa? O que ois, e todo o mundo sabe. O que todo o mundo sabe son as rapiñas das existencias. Nas esmolas de Joan Cid, María acompaña, para andar en logo de gallofa, en esmolgas en seco. É mucha, non si perfecto. Que Dios nos traes? Es que se encarregueseu cincando e as uñas non caen. Fíjate que non veas pensón que ti velaste a Garida 20 anos máis nova que a ti, só para facer tos xulos, cales. E ti, castrón, por que non te facas de unhas buscar as paredes? Coruxa, tranquila e a chapar. Xelas, ti sabes por onde andas Joan? Pero ti non sabes o que lle pasou. Pois que encontrou unha panda de ricazos, non? E empezou a chocar o tute en un pouco tempo deixou de cois. Vamos, entón imos ter cartos a manchea, vai xogar a toda nova. Cala, que ainda non rematei. Já estaba polo final da partida, cando de repente apareceu unha valla, as balas, tudo por aí, incluso a policía. E o remate? O remate foi o suizo final de Joan, que o desterraron porque, según o suiz, actividades revolucionarias. Sí, así o dixo.
hombre. Ay, gracias, tenemos. ¡Viva Rey que te parió! Benito, ves que te ganó. Y vos también, e nunca te canses de dar cartas, Mesmo con ella. Te gustó para que Veña, veña. Y me traía para comer, que non te gusta. Ninguna cosa. Pero ya que estás aquí, hazme un favor, te pones espacio para el carro, entonces por la casa y dejas tu lugar. Aquí se nos queda mal. Anda, mira, Dios, qué santo bello conmigo. gracias al trato de San Pedro, que motivaron a interposición do Pai Eterno que sentenciou. Escolle na gloria o lugar que cantou, posto que ninguén gañou esa gracia con tanto generosidade. Porque ti es o amor, ti es a caridade, ti es a humildade, e xa que lo te bendices, aquí estás insultado. Señor, pode utilizar a facultade en pequenecer que me concedeu o mestre Jesús de Nazaret? Pode. Que Xoan foi minguando, sempre que rico como un director. Viches alguna vez a imaxe que recibimos o Pai Eterno? Contámonos o trono que se estende na man dereita. Sí. Pois ata esa bola do mundo, ata ese globo terráqueo, o veo Xoan Bonomo, e ali ven a Coidiño e pretiño da cruz, está e ali estará por toda a eternidade. Séculos ten de vida, este conto tan sonado, hoxe por nós adaptado, e o teatro vertido, non xulguedes con rigor, veña palmas abondando, para nos representantes e palau.
tú. Perfecto, son los expertos en caídas, viejo. Difícil, ya ves. Guaracha, aguaracha, aguaracha. Laura está ahí. Todos a saludar ahí. Pedimos un aplauso para Pacheco Castro y Sonia Taylor. Como son Sofía, viejo e o craque Josiño. Ano que ven máis.